Este ano, a Fundación Lois Peñanovo, comprometida de seu con o noso idioma e coa recuperación da memoria do país, quere renderlle homenaxe a don Vitorino Gutiérrez Aller, notario lalinense de dilatada trayectoria profesional, pero ante todo, pioneiro no esforzado empeño de abrirlle as portas do ámbito xurídico á lingua galega. Desde os inicios da súa actividade profesional, don Vitorino Gutiérrez Aller asumiu a tarefa moitas veces ingrata de conquistar novas parcelas para unha lingua que sentía tan propia como injustamente marxinada. Os seus esforzos deron valiosos froitos que hoxe forman parte do noso acervo común. Pero para comprender cabalmente o alcance da súa figura e do seu labor profesional, convén que fagamos un pouco de historia. Durante séculos, na nosa terra, a documentación xurídica no ámbito privado expresouse normalmente en galego. En galego escribíanse testamentos, procuracións, documentos de compravenda ou de casamento, testemuños, pregóns, unha manchea de instrumentos xurídico-privados tal que fixo exclamar ao padre Martín Sarmiento que con eles poderían encherse moitos carros. Documentos, por certo, que en boa medida perdéronse para a posteridade por mor do desleixo institucional e porque os arquivos dos mosteiros foron literalmente esquilmados tras a desamortización de Mendizábal. A época dourada da documentación xurídica baixo medieval tivo un abrupto remate. Xesús Ferro Couselo, o autor de Vida e Fala dos Devanceiros, sostiña a teoría de que a desaparición da lingua galega deste tipo de documentos tivo lugar nos albores da Idade Moderna, unha vez que a Real Chancelería habilitou para desempeñar estas funcións administrativas a profesionais traídos de fora do país. A desaparición da lingua galega dos documentos xurídicos particulares, como por exemplo da transmisión dos títulos de propiedade, tivo perversas consecuencias para a nosa lingua. Por unha banda, interrompeu o proceso de fixación e codificación da escrita, o que supuxo a súa desaparición como lingua de cultura. Por outra, produciu unha verdadeira desfeita do noso patrimonio toponímico e a violentación das vontades das partes expresadas in voce na lingua maioritaria, única en realidade de Galicia. Foi este un fenómeno que se prolongou no tempo ata os nosos días. Os estudos de leis na Universidade de Santiago desvencelláronse do medio natural e dos seus habitantes, inculcándonos profesionais do dereito unha mentalidade que foi, século tras século, conformando unha ideoloxía colonizadora. No conxunto dos povos do Estado, Galicia é, pola peculiaridade da súa propiedade privada, o territorio que máis actos xurídicos documentados ten producido. Debido ao minifundio, poucos cidadáns hai que non posúan un título de propiedade dunha leira, unha veiga ou unha casa. Todos eles están redactados en castelán, unhas veces polas sinerxias do pasado, outras pola oposición dos funcionarios dos rexistros e notarías, e tamén polo desleixo de milleiros de galegos e galegas e a incomprensible práctica de non demandar o uso da lingua galega nos documentos xurídico-privados que lles afectan. Non foi ata principios do século XX que comezaron a cobrar forza as voces que reclamaban a revalorización xurídica da nosa lingua. O coñecemento do dereito consuetudinario galego, que veu da man do movemento redencionista dos foros e as manifestacións agraristas, supuso un achegamento á realidade cultural e lingüística de Galicia que foi callando nos xuristas do Seminario de Estudos Galegos e naqueloutros que realizaban as súas actividades profesionais a carón das sociedades agrarias. Na mesma literatura, autores como Álvaro Cunqueiro, Xosé María Castroviejo, Luís Moure Mariño ou Ánxel Fole recollen con profusión en relatos e pezas literarias esa belixerante marxinación da lingua galega. A pesares do longo paréntese da Guerra Civil e da ditadura, hubo en Galicia, no século XX, unha plella de xuristas galegos interesados en identificaren o dereito e a lingua. Salvador Cabeza de León, Lois Peñanovo, Valentín Paz Andrade, Daniel García Ramos, todos eles representantes cualificados dunha expresión cultural de inequívoca galeguidade. Nesta ilustre relación insérese don Vitorino Gutiérrez Aller, autor do primeiro formulario notarial galego e membro da Comisión Redactora da Lei de Dereito Civil de Galicia. Don Vitorino naceu en Lalín no ano 1937 no seo dunha familia de fidalgos e xuristas campesiños ilustrados.
Ser neno nos tempos da posguerra non debeu ser nada doado. Sin duda que non foi nada doado, sobre todo porque a posguerra foi un tempo en donde a miseria física e material había que añadir outra miseria moito máis grave, que era a miseria moral. Neste contexto, Vitorino na posguerra, lógicamente a familia, pasou uno mal, porque pasou de ter unha situación acomodada a ter moitos problemas económicos. É dicir, houbo que vender propiedades para facer frente á situación de dificultad da posguerra, non? E Vitorino vive na rúa, absolutamente. Vive na calle, pasa a súa infancia feliz entre os rapaces daquel entón, e sin distinción de clases, sin distinción de ámbito social. Nese ambiente, moi cedo se deixou sentir a influencia do seu tío, o ilustre científico galeguista don Ramón María Ller Ulloa. Como foi esa relación e a primeira toma de conciencia de Vitorino con respecto á situación do galego? Sin duda foi decisiva, eu diría que foi absolutamente decisiva na vida de Vitorino, sobre todo por unha cuestión, porque un famoso escritor decía que a mellor educación é o exemplo, e de alguma maneira don Ramón María Ller Ulloa foi todo un exemplo para Vitorino. Pero además de eso, claro, don Ramón María Ller Ulloa era un home culto, galeguista, moderado, esa faceta súa don Ramón María Ller Ulloa facía que el tuvera, lógicamente, unha biblioteca extraordinaria que xa procedía da familia, e por eso Vitorino puido, por exemplo, un libro que todavía conservase, unha edición de Sempre en Galicia de Castelao, feita en Buenos Aires, cousa que non era fácil encontrar naquele momento. Don Ramón María Ller Ulloa, hai que ter en conta de que era tamén moi amigo de galeguistas moderados, na súa casa, no seu pazo de Filgueroa, acudían con moita frecuencia ao Otero Pedrallo, por exemplo, Filgueira Valverde, e unha persona que a Vitorino lle causou moita impresión, que foi don Vicente Risco, sobre todo polo seu carácter miúdo, de liviano de peso, pesaba alrededor de 40 kilos, e a súa inteligencia e o seu carácter mordaz, ¿no? E todo isto, pues, digamos que lle creou un clima a Vitorino de propicio galego, que se viña a incrementar co que había asumido na calle, digamos, un galeguismo non produto de tertulia, de café, nin de laboratorio, nin siquiera de aula, sino un galeguismo do pobo real, enraizado na sociedade de la linde entón. Tras os seus estudos universitarios, que por certo seguiu por libre, don Vitorino fixo oposicións a notarías. Antes de instalarse en Lalín, pasou por varios destinos: Soutelo, A Estrada, Celanova, Sinzo, Melide, Arzúa. Foi neses anos onde cobrou conciencia rotunda sobre a urxencia de devolver á lingua galega a súa dignidade. Como foron eses anos, don Vitorino? Bueno, eses anos foron uns anos especialmente de aprendizaxe, non? Chamou a atención porque en Lalín falábase un galego moi diferente do galego de Celanova. En Celanova falábase casi todo o mundo en galego. E unha forma de falar moi distinta. O sea, ali conxugábanse os infinitivos, en fin, era un xeito de falar moi diferente. Entón, dali a pouco, chamaron a facer un testamento a esta Cortegada. O testamento era unha señora que era a nai dun médico famoso que hubo famoso en Santiago, que era Álvarez. E foi ali, xa iba con oficial e con todo, e quedei, cando me aparece a señora que iba a facer o testamento, e saudoume en galego, así que vostede é o notario de Celanova, sí, e gustalle Celanova, sí, usted é da familia dos Aller, non? Ai, pois eu coñezo moito a seu tío Ramón, a todos, conozco a máis, pero coñezo moito a seu tío Ramón, moi ben, pois alégrome moito. Ao final, fixemos o testamento en castelán, que non se podía facer en galego, fixemos o testamento e tal, e así un pouco impresionado, que ver esta señora así tan maior, ela díxome que había que coñecer a Curros. Sí. Entón, fixemos o testamento, e pois cheguei a Celanova, había que darlle unha copia e tal. Tamén parece un absurdo total. Esta persoa, que é unha persoa con cultura, unha persoa, fálame en galego, redactamos todo en castelán, teño que dar unha copia en castelán. E a partir de aí, empecé a pensar,
foi cando empecé a tomar conciencia. Eu xa había lido moito aos galeguistas todos, e sabía ese problema, pero a verdade é que hasta entón non me importaba, non me importaba demasiado, teño que dicirlo. Entendía eso e estaba de acordo, pero non... A ver se algún día é posible facer isto, redactar os documentos en galego e en castelán, según che falen, polo menos segundo che fala a xente, non? Claro. E foi aí onde empecé a matinar nesto. Pois tuve moitas influencias, porque ali a miña Emilio Ferreiro, despois un oficial do registro falaba todo en galego. Ali en Celanova galeguiceime no sentido da fala. E aquela señora pois impresionoume neso, e daí empecé a matinar neso, non? Nesta época tamén decatouse dos problemas derivados do mal uso da toponimia. A que se debeu? Ben, o mal uso da toponimia tiño claro, porque, claro, os nomes dos povos todos, das vilas, das aldeas, moitos non, pero nas escrituras hai verdadeiras aberracións, e decateme deso sempre. Pero iso, cando máis adiante, ao final, o proceso de que se podía, de cambio, se foxe máis adiante, cando eu estaba de notario de Arzúa, entón, cando en ese proceso de que xa se podía utilizar o galego, que estaba, mellor dito, non é, sino que estaba galeguizando, se permitía a galeguización, a volta a origen da toponimia, das vilas, das aldeas e todo, empecé a pensar en eso, en facer un formulario pequeno, empecé a facer primeiro na miña, así no traballo cotidiano, unhas modelos pequeniños de documentos en galego para cando se fixeran, porque outro problema que había que os oficiais das notarías en galego non sabían escribir. Claro. Bueno, pues hai que facer un formulario para que despois eles poden escribir en galego, tamén. E aí empecé con esas notillas, até que un día atopei a Pepiño de Redondela, que chamo así, chamarello sempre. Houve unha reunión con Pepe ali na Universidade en Santiago, non sei se foi na Universidade ou no Instituto Ramón Piñeiro. E dixo, bueno, vamos facer unha cousa, vamos facer un formulario para o secretario dos concellos, para outro para as notarias, outro tal, quería facer o que os pedimos é que teña o formulario un estilo propio. Entón, eu fixen o formulario. Durante o seu dilatado período de actividade profesional, Vitorino Gutiérrez Aller mostrou unha especial preocupación pola nosa cultura e lingua, que quedou reflectida no respeto pola toponimia, cando esta era a única posibilidade de amosar a querencia polo noso patrimonio. Máis tarde, coa promulgación do Estatuto de Autonomía, que establece o réxime de cooficialidade lingüística e o alcance da mesma nos actos xurídicos documentados, Vitorino Gutiérrez Aller sumouse axiña á Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística no ano 1984. Desde entón, traballou arreo para que no ámbito colexial se respetase a nosa lingua, a do usuario das notarías. E fora del, animando aos mediadores xurídicos e institucións públicas para fomentar a lingua galega. Esta súa insistencia traduciuse en milleiros de actos xurídicos documentados redactados na nosa lingua. Títulos de propiedade derivados da concentración parcelaria, constitución de sociedades anónimas, testamentos, poderes, hipotecas... Pero non parou aí a súa actividade, que se prolongou sempre que a ocasión se presentou, en estudos xurídicos que se foron publicando en revistas especializadas de dereito. Participou en todos os foros nos que se debateu a lingua galega nos usos xurídicos. O seu traballo é clave no proceso de galeguización do ámbito xurídico. É o autor do primeiro formulario notarial galego, publicado polo Centro Ramón Piñeiro, que segue a ser hoxe en día un referente fundamental no traballo notarial no noso idioma. No ano 1986, don Vitorino Gutiérrez Aller foi nomeado polo Parlamento de Galicia membro da Comisión Redactora da Lei de Dereito Civil Galego, que supuxo a regulación de bellas institucións que pervivían no ámbito do dereito consuetudinario que pasaron deste xeito a formar parte das normas do dereito positivo. Vostede foi membro da Comisión Redactora da Lei de Dereito Civil de Galicia. Como recorda aquel proceso? O primeiro que tive ese proceso foi que foi moi longo. Nós empezamos moi entusiasmados, pero ao reunirmos por primeira vez a comisión xa observei unha discrepancias, xa enseguida se apareceron dúas
como che diría eu, dúas concepcións distintas do que podíamos facer. Éramos unha comisión de expertos, chamábamos así, pero claro, era unha oratoria tan, agora xa por fin volvemos aos nosos ancestros, temos que o costume do povo que ten que ser a base fundamental do noso dereito antes que ninguna cousa. Eso aí un pouco abrallado. A comisión parouse, acabouse a legislatura, a primeira legislatura aquela, non me acordo se acabou ou se algo pasou, non me acordo, o se feito que aquilo quedou en nada. Entonces Pablo Sande retomou a idea e fun eu con el, fomos os que éramos máis proclives ao que queríamos facer, non? E así fixemos un texto de Dereito Civil e Galego, que era un proxecto de lei de Dereito Civil e Galego que presentamos no Parlamento, estaba tamén García Ramos, estaba tamén José Amigo, que é notario en Santiago, e dali a pouco, dali a 15 días, aparece o Consello da Cultura Galega, que presenta un texto cunha concepción totalmente diferente. E despois, a partir de aí, xa entrou en vigor a lei, eu fui moi crítico sempre con ela, moi crítico, na introducción, os notarios fixeron un estudio, todos estábamos de acordo en que a lei era un desastre, e tratei de impugnar sempre esa concepción do dereito consuetudinario, primacía sobre a lei, porque eso era admisible na miña opinión, cando non había Parlamento galego, pero unha vez que hai un Parlamento democrático galego. Despois, ao final, cando se cambiou a lei, aceptaron a miña tese que non era só a miña, era de varios, non? E entón me pon ali, e ahora hai unha lei moito mellor, unha lei moito máis ordenada, moito máis completa, moito máis coherente, polo menos eso sí, é un texto con que, por suposto, non estou de acordo exactamente en todo o que, pero creo que é unha obra legislativa moi digna. Durante 40 anos, Vitorino Gutiérrez Aller exerceu a súa profesión cun decidido compromiso coa recuperación da lingua galega. Cal considera o seu legado? Vitorino exerceu toda a súa vida de galeguista e de defensor da Galicia, dos seus signos de identidade. Eu creo que o gran legado de Vitorino é que non hai nun pobo, non pode haber autoestima nun pobo se non hai referentes. E Vitorino é todo un referente dunha xeneración non só do ámbito xurídico, sino do ámbito social. Pero eu teño para min que se tuvera que facer un resumen do legado extraordinario de Vitorino, habría que sintetizarlo en dúas partes. En primeiro lugar, eu creo que o seu papel decisivo na galeguización da xusticia, e decía que forma parte desa xeneración que o referente actual da sociedade galega, pois desde Claudio Movilla, a primeira persona que redactou unha sentencia en galego, hasta o magistrado Barreiro Prado, a Asociación de Funcionarios pola Normalización Lingüística, os fiscais Benito Montero ou Carlos Varela, é dicir, toda esa xente que, digamos, conseguiron novos ámbitos para o galego, novos usuarios e novos espazos para a lingua galega. Iso sería, máis ese corpus do seu traballo profesional, un gran legado profesional de Vitorino. E, desde logo, o segundo gran legado é a súa decisiva participación na Lei de Dereito Civil de Galicia. Hai que ter en conta que desta monarquía sueva, hasta 1995, nunca se había legislado desde Galicia para Galicia. Vitorino Gutiérrez Aller é, por dereito propio, o notario que en Galicia entronca co pasado. Vitorino recupera a bella tradición do escribano que utilizaba o galego nese tipo de documentos e, ademais, recupera unha tradición que ten no pasado aínda moi lonxano, no século XIX, a Bané Fontenla, a Isinio Fernández de la Vega, a outros notarios como Nicolás Tenorio, que se preocuparon moito de recuperar toda a tradición xurídica do dereito consuetudinario de Galicia. Vitorino non só ayornamentou o noso ordenamento xurídico consuetudinario, fixo algo máis que foi levar a cabo a bella aspiración de xuristas como Peña Novo, como Porteiro Garea e outros moitos máis que tiñan como meta que a lingua galega fose o idioma de expresión escrita que
o ordenamento xurídico non permitía, por razóns obvias, durante casi 300 anos, non? Vitorino fai ese labor. Eso non é pouco, porque só tendo en conta que aquí na zona na que ele exercía se levou a cabo a concentración parcelaria, el case é o autor de 20.000 ou 30.000 títulos de propiedade en toda a comarca do Deza que se redactan en lingua galega. Polo tanto, Vitorino ten unha importancia para a historia da lingua galega, porque foi o que recuperou para os usos xurídicos a lingua galega. Vitorino foi un notario que tivo moi claro a necesidade de incorporar o uso da galego nas escrituras públicas. Era natural que unha persoa falara en galego no seu ámbito familiar, que mantivera en galego tamén as súas relacións sociais, pero cando se entrevistaba co notario, mesmo cando esa entrevista se facía en galego, despois o notario incorporaba a manifestación de vontade desta persoa á escritura en castelán. Isto era un absurdo que tiña que poñerse fin e que, polo tanto, non contribuiu a que este absurdo non se continuara no tempo. Homenaxes como este son un susto recoñecemento a profesionais como Vitorino que fixeron posible a incorporación do galego no uso notarial. Aínda queda moito por facer. As facultades de Dereito deberían ser os centros onde se formaran profesionais que provocaran unha remuda nas mentalidades conservacionistas. As institucións públicas deben garantir o uso da lingua e fomentar o seu emprego en todas as ordes da vida. Os titulares das notarías, como oficinas públicas que son, deben abrirlle á lingua galega ese espazo de uso. Todos estes son pasos necesarios, ata imprescindibles para recuperar a dignidade dunha lingua que leva demasiado tempo calada. Pero sen funcionarios públicos conscientes e dedicados como don Vitorino Gutiérrez Aller, moito maior sería a tarefa pendente. Por iso, desde a Fundación Peñanovo quisemos renderlle esta homenaxe, porque somos conscientes de que a historia dun pobo é sobre todo a memoria das súas xentes. A figura de don Vitorino Gutiérrez Aller é de trascendencia senlleira para comprender a nosa realidade xurídica actual. Por iso, agradecer o seu traballo e as súas achegas non só é necesario, tamén é medrar como país.